Cunha protesta simbólica e o despregamento dunha pancarta nos terreos municipais nos que estaba previsto que se construíse a residencia pública na zona de Barraña. A Asociación de Xubilados de Boiro volveu a reclamar a construción desta infraestructura. Para eles vital, pola que levan pelexando dende hai uns 20 anos. A residencia é tan necesaria como a vivienda, porque hai xente que necesita a residencia. Máis que nada, porque cando sea maior, aunque a familia poida cuidalos ou queira, non pode, porque resulta que fai falta maquinaria, e iso só ten unha residencia profesional. E ademais a residencia é un negocio para o pueblo de Boiro. Se unha empresa crea puesto de traballo, unha residencia pode ter 200 ou 300 pensionistas que teñen un sueldo. É tan importante unha empresa de 200 puestos de traballo, é unha empresa boa, non? É o que se está reivindicando para a sociedade, sin embargo, a residencia tan necesaria non se reivindica. Velo mostrouse tamén crítico co actual executivo, que fai caso omiso a un acordo plenario de hai 5 anos, no que se aprobou a posta a disposición da Xunta dos terreos necesarios para acometer esta obra. Estamos nos terrenos precisamente que hai 5 anos se cederon para que a Xunta fixera aquí a residencia, e resulta que o alcalde non mandou nada á Xunta. Non puxo os terrenos á disposición da Xunta como se pon normalmente, como as agrupacións escolares. Fixemos aquí 6 agrupacións escolares, os centros de salud, pero puxemos antes os terrenos ao nombre da administración, que a compromete xa a poñelo ao nombre da administración. Este trámite non o fixo, e agora están con contos, levan 20 anos ofrecendo residencia cando veñen eleccións, pero despois se acabou. Dende a Asociación de Xubilados de Boiro critican tamén que o goberno local invista preto dos 5 millóns de euros na reforma da Casa de Cultura da Cachada, en lugar de destinar estes fondos á residencia. E eses cartos que son cerca de 5 millóns, esos había que invertilos na un convenio coa Xunta e facer a residencia. Pero que clase de xente é esta? Para que se comprometen a ir á política?